poñendo música. Espera, Estamos espera, dentro. cando vai o subidón empezamos, sabes? Fede. A cañón. Non se supón que estamos dentro, pero isto é como se fora a intro, sabes? Vamos deixar a música que nos acompañe a este momento de empezar, vale? Que dice? Vou non ter preparada para despois. Pois aquí estamos, Xose. Nos últimos de Filipinas, bueno, pois sí que queres que che diga, Federico Pérez Rey? Como te atopas? Pois hoxe sí E que é máis, eu estou por non nombrar os outros dous. O sea, como estás, Federico Pérez Rey? Estás ben? Eu só vou ler unha mensaxe do chat que temos a xente que fai este programa. Unha mensaxe interna, non? De funcionamento interno de Ángel que di: chicos, empezamos. Estáis vosotros dos y yo y Juanón a ver si puede. Estamos en directo, pero no me va el micro. Pero non me va el micro. Este é o día de hoxe. Este é o estado da situación das cousas. Así está el mundo e así se lo hemos contado. Pero bueno, aquí estamos nós. Que tal? Como estás, Chiqui? Pois a verdade que moi ben, tío. Moi ben, non hai novedade. No. A verdade que moi ben, moi contento, moi feliz. E nada, pois, joder, moi ben. A verdade que está guai a gorriña de Reynolds, hombre, joder, porque isto é para así, pero ahora como non fai sol, poñase cara arriba para que tal, entonces ten así o mensaje. Historia viva do ciclismo mundial e dos yonkis de Pelaboa, papel de aluminio. Xa pon aquí, papel de plata. No, papel de aluminio. Reynolds. Joder, Perico Delgado, que iba así con esto, tío, eso é unha maravilla. Aí empezou Indurain. E tamén. Tamén estaba seguido, sí, era o previo a Banesto. Hostia, Fede, para un momento. Que pasou? Estar ben? Sí, que pasou? No, parei, meu tamén. No, estás ben, pero joder, vin aí un detalle que... Que pasou? Tiveches un problema con Estrella Galicia ou que? A ti tampouco che mandaron unha puta caixa de cervezas ou como... No, pero eu combino de vez en cando. Vas combinando? Fas combinación? Fago combinación, sí. Sí, porque eu... Hostia, eu outro día fun... Vamos dicir a todas as marcas que nos patrocinan, vale? Pero mandaron chargos de Estrella a casa. Que coño me foron mandar? Me mandaron nada. Me invitaronme unha vez o museo da Estrella Galicia. Claro, pero fostes os de fariña todos. Ti sabes o que é ver cultura, tío, dicía. Joder, a min eu sou unha persona que me gusta ir aos museos. Sábelo, a mí me gusta ir aos museos e tal. E entonces dixen eu, hostia, que vou ir a ver un museo de Estrella Galicia, que cojones foron meter aí? Eso a mí me parece unha man enganchada, eso me cago en Dios, eso é unha mierda que pensaba eu, Eu dicía, hostia, yo Conda bebendo un cubata, unha cerveza, non a vai a ver ali, sabes, non... O David e Miguel Ángel botando unha caña escanciando na súa postura, botando unha caña. Ela poseo menos del sipo, que é así un tipo de, toma unha toma, pero no, o sea, moi ben, gustoume moito. Teñen unha tienda na entrada para que podes comprar unhas camisetas así como gastadas, como que teñen moitos anos, como que atés desde 1500, unha camisetiña así con efecto gastado. Eu son de museos. Ahora eu creo que o auténtico museo de Estrella Galicia está ali ao lado de Catro Camiños. Eso é unha maravilla, Eso sí que é un museo. Eso eu non sei se o viviches ti, pero poder ir aí ás 3, 4 e media da tarde, estar ali, tomar unha, porque ali a xente que nos este escoitando sabe que na cervecería da Estrella da Coruña ti non podes ir tomar unha. Eso é imposible, ainda non se conoce unha persona que fora ali a tomar unha, porque ti tomas unha e xa, hostia, baixan cagando. Xa estás pedindo outra, e ese número podes elevar sempre, tens que pedir números primos. E entonces, joder, e despois salir dali
pedir unhas minchas, que sempre che puñan así unhas minchas, unhas pataquiñas fritas, e ir po estadio de Riazor. Ir po estadio de Riazor directo, de dali. Antes, cando se podía ir bebido. Agora xa non se pode ir bebido. Solamente os árbitros. O tipo que maneja o bar, ese pode ir borracho. Normal. Tamén traballando non que traballa. Non pois non tomarlle algo. Sabes que estou empezando a pensar que o que maneja o bar é o mismo que programa na Gallega. O mono este de feria, o que lle dá así aos botóns. Dalle os botóns. O programa é o mismo que leva o bar. Estou chegando a esa conclusión. Estou seguro, porque, hostia, non é fácil levar un control aí de todo. O tipo, a mellor líase. A mellor, ese tipo estudiou en FP de realización, a mellor con Lazarov, pero cambiou moitísimo, e agora poder ver con tanta cámara, chico, a mellor o tipo fai a picho lío. Desde aquela, esas realizacións de 4, a 3. Pero ahora tes a 7, a 23, pómela al fondo sur, que, hostia, realizar o fútbol hoxe en día. Eso a xente non, bueno, non sei se o sabe, algúns a mellor saben o que o viviron, pero esos realizadores clásicos, como acabas de mencionar, Lazarov, que fixeron escuela en tantos outros... E que tanto traballamos nos con ele. Que tanto traballamos nos con ele, fixeron escola en outros, e outros que, bueno, joder, a mí teñeme contado, non? Ese estudio ese cuarto de realización e tal, de repente 4 cámaras, e unha delas era a 3 e outra a 4, pero había unha que era tetas, dame tetas. Era así, era a 2, claro. Claro. Ángel, está Moncho querendo entrar. Pero non pode, non poderá. Aquí, está entrando co teléfono. Ángel, déjame entrar. Pero que non se preocupe, que nos vexa polo Facebook. Pero claro, Juan non nin Facebook ten. Claro. Facebook nin ten eso. Pois sí, entonces ven, a semana ven, non? A semana ven, calor, tío, mira como estou, joder, táme dando calor hasta os pelos do peito. Que? Claro, pero pero está Ángel. Estaba preguntando pola salud de Juanón, si estaba ben, si... Sí, no, Juanón de salud parece que sí, pues está aquí respondendo. Está respondendo aquí. Pero tampouco pasa nada porque entre, Vale. Pasa nada, que diles que escriba, que non escriba cousas do Facebook aí. Pues mira, pero está poñendo aquí polo correo interno unha noticia, está comentando unha cousa Ángel. Ángel, pínchanos ese vídeo. Pínchanos ese vídeo, que ao mellor igual agora é fácil que con eso. É un pouco para falar do que vamos vivir vamos a empezar o programa. Vamos a empezar o programa. Eu de min non nombraba os outros dous, todo o programa. Non sei de que me estás falando. Eu tampouco falaría de A ver. Bueno, entrou ahora Chiqui, que dalle a volta ao móvil. Aí está, bueno. Pero, entonces, que están poñendo o vídeo? A mellor non o vimos, pero... Bueno, pues nada. No, pero bueno, vi aquí polo chat interno que durante o vídeo... Ahí está. Enfrentamos ¿por qué no me lo da la cámara? Esto es intolerable, ¿quién es esta sociedad? No, la cámara no se puede mover lo que quiere. Que é normal. Bueno, pues mire usted. Una vez que yo empiezo a ver, no mueve la cámara nadie, si no yo me levanto y ya me voy a casa, ¿verdad? Porque ya está bien, ¿no? Vamos a empezar. Estoy intentando ver esto, no sé si se mueve la lectura. ¿Sabes? No, yo estoy dispuesto a que nos movamos toda la falta para enfocar, pero después que me dejen en paz. Si no, ¿cómo me ve? De llegar a nosotros a una catástrofe. Convocando por estas entallables datas de la pero no se puede hacer que quiera. Usted mande a ese señor y le voy a decir la frase apropiada. Yo no voy a ver esto. Y si me mueve la cámara, me voy. Vamos, esto es de risa. Convocando por estas entallables datas de la e do ano novo, enfrentamos o tránsito... Joder, qué tipo, macho, qué visión de estado, qué visión... Joder,
Que estadista. Yo decía al alcalde de Negreira, don Manuel tiene un estado en la cabeza. Tiene un estado en la cabeza, sí, señor. Oh, Dios, qué maravilla. Hacía que non o vi, Joder, tío, este é un mítico. Este máis, estuve buscando o de cando lle quere recolocar a chaqueta, como era? Era Pérez Varela. Quería lle recolocar a chaqueta e decía, déjeme en paz. Usted, no, don Manuel, a chaqueta, usted no va a hacer nada. Déjeme en paz. E a corbata era unha maravilla. Moncho! Xa era contra o final. Moncho, que pasou, Moncho? ¿Me escuchas? Sí, hombre, claro, tens que desmutear o micro, joder. ¿Cómo estamos, joder? Que tal, tío? Ben. Bueno, Moncho é o que pergeña todo isto e xunto con Ángel, que está aí escondido. Moncho es mucho. Pero bueno, nada, todo ben, non? Ti ao final ben, nos preocupanos o teu, ti ao final o teu ordenador, morte súbita e todo eso, non? Petó. Bueno. Petó. Sí. Pero probaches a reiniciar. Que era vintage, me dijo. Nah, bueno. Debía de ser, porque nos últimos programas estiveches lanzando os vídeos e era o reproductor de Windows 97, o sea, que no Windows 98, o sea, que tampouco non lle pasa nada porque morrerá. Hai 23 anos. Hai 23 anos do puto ordenador que tes e que ese reproductor xa nin se usa. Oixe, eu estou preocupado polo ordenador un pouco, pero estou máis preocupado porque dixestes que viñas de apañar as patacas. Que tal? Había moito bicho? Non, eran boas. Te descouza, couce guatemalteca. Couce guatemalteca ou escarabajo das patacas? Escarabajo rojo. Nada, todo bien. Todo ben. Sí, vos, sí, vale. Bueno, pois nada, pois fa outra tortilla un día. E os huevos está, pois xa uns hueviños así na casa. As jaliñas que poñen uns ovos cojonudos. Cando queres tomar unha tortilla na casa... Hombre, pois eso está feito. Bueno, pois nada, pois... De bola, Estamos encantados, Bueno, pois agora xa sabemos que as patacas pois de Moncho pois foron, a verdade, que foron bastante boas. Eu creo que con isto e máis a noticia de que Fernando Alonso volve a Fórmula 1, pois creo que son quizás as noticias máis importantes desta semana. Federico, que opinas sobre isto de que Fernando Alonso volva a Fórmula 1? A mí me parece unha cousa de puta madre. A mí me parece un rollo de puta madre. Porque a mí xa o tipo ese xa non me cae moi alá. Pero a min que este na Fórmula 1 me dá bastante por saco. E están aí rompendo a cabeza na radio e na televisión con todo eso. Non vai ganar nada. Un Renault... A ver, ti conoces a unha persona, ti conoces Federico Pérez, Camán no corazón. Ti conoces a algunha persona que teña un Renault e che fale ben del. Despois do Renault 21 chamade, o 19 chamade, ti algún Renault bo, sabes de algún Renault bo? Algún que non lle falaran os inyectores, que non lle fallaran nada deso. A ver, que fale Moncho que ten conocimiento de causa. El Renault 12, eso es la Furia Azul. Hostia, cuidado, O Renault 21 tiña meu tío Emilio, tiña un Renault 21 blanco, me cago en hasta en todo que o tiña ali al lado de Riazor, mira que hai ali Salitri, e durou 20 e pico de anos ese coche. Ese coche era unha maravilla, pero ahora que un Renault Megane, un Megane de ahora, eso é un coche que o sacas do taller, ti conoce o coche a Galloso, non? Galloso ten un Renault o barco cuidadito, Como se chama ese coche? Este que é un... Sí o sí, é o Aventis non, o... Sí. Coño, sí o sí, ten o coche o tope de gama, o que é como tope de gama, cuidado, un avión, cuidado aí. Pero non é que sea moi grande, é como un coche así... Sí, ben feito, non, eu Renault... Pero bueno, aquí canta xente nos está vendo ahora mesmo? Non sei, 7, 8... Pois podo dicir que el tiño, pero teño escoitado que no seu momento comprou así porque foi unha cosa así de que conocido tal, pero que tampouco lle molaba moito, pero pasa que Galloso vai con ese coche hasta que se retire. Cando éramos novos, ali en Mazaricos, ali en Asenso, ao lado do Pino, estaba Pedro, un tipo que se chamaba Pedro que tiña o Renault Fuego.
Acordaste? Que era... Cuidado, eso, cuidadito. Eso non era calquer coña. Pero que Eso... pasou? Que pasou en Renault para que se fixera convertir eso nunha mierda? Non sei, tío, non sei. Bueno, eu agora tamén che digo unha cousa. Están respirando do Dakar, están dicindo, joder, non volve Fernando Alonso pano, tío, porque era un puto coñazo de tío. Sempre tocando os collos e tal. Era un coñazo. Entonces, pues, non sei. Pasa que a Fórmula 1 agora é raro, porque empezou outro día, pero este que anuncia que volve, pero cando? Pa seguinte... Porque agora como está todo así, é unha temporada máis corta, non sei, o fillo de Carlos Sainz tamén, que vai para outro equipo, pero aínda está... Non sei como funciona. Eu, a verdade que me dá un pouco polo saco, o tema da Fórmula 1. É que o da Fórmula 1, a verdade que se che digo a verdade, eu non o entendo. Non entendo, porque de fai uns anos para aquí, porque, hostia, molaba cando podían adiantar, pero ahora según corren eles solos. Corren eles solos na calificatoria, que é normal que corren solos, pero depois xa quedan nesa posición. Sí, é así. Que puto sentido ten? Por tanto, os adiantamentos fanse cando te meteches a boxes e o teu equipo... Se o mecánico fallou. Claro, de repente o tipo dixo, oye, mira... Que fagan un torneo de mecánicos, de mecánicos, de boxes, de rollo Masterchef de mecánicos e xa sacamos a Fórmula 1 para diante. En vez de forjado a fuego, cambio de aceite a fuego. Outro día vi unha maravilla, é que a televisión é unha maravilla. O sea, hai máis, quero dicir desde aquí que hai máis vida que a galega, Hostia, hai un programa aí, non sei en que canal, no canal de homes, vos tedes o canal de homes. Blaze. Sí. Blaze, que é o canal de homes, porque está Divinity e despois está, que é o de mulleres, e despois está Blaze, que é de homes. É un canal para ver os homes porque é la montaña, hombres de la montaña, non sei que, Top Gear, pero despois está, vin outro día, Battlebot. Battlebots. A batalla son robots que se pelean entre eles. Así como teledirigidos, pero con unha motosierra, con... Métenlle, imagínate, unha segadora, pero con un ferro gordo e a dar hostias co outro. E desmontan, bueno, eso é hostia, eso é... Eu non sei porque non fagan aquí con desbrozadoras. Desbrozadoras encima de coches de choque, de coches de teledirigidos, e a matarse un robot contra outro. O que ven sendo un meeting de Marea. Bueno, non sei se de Marea Cativeira ou Marea outra. Mareas vivas. Porque hai dúas mareas. Hai Marea legítima e Marea a nova. Este que está xogando. Isto que é? Que puxache aí? Estaba buscando Battle, pero es que non sei que está... Es que non sei que veis. No, eso... Estamos che vendo a ti. Agora puxeches unha pantalla. Aí está. Aí está, Battlebot, sí. Que maravilla, tío. Battlebot, Scorpio. Ese é buenísimo. Este é o presentador. E o presentador doblan aquí e fai chistes, rollo humor amarillo. Sabes, presenta os bots e presenta así con chistes tipo humor amarillo. Esos son os grupos, esos é o equipo. E ese é o robot. Mira que maravilla, tío. Me cago en 10, Scorpio. E así, botas, eu que sei, como teñen nestes canales a costumbre de poñer un programa e depois outro, e depois outros tres, botas a tarde, vendeso. Bueno, e que, tes algunha sección hoxe, Federico? Quería recordar algo que a semana pasada impactou bastante, pero que creo que o disfrutamos pouco. Aí vai, é algo que deberíamos escoitar en bucle, aí vos vai. Aí está, aí. ¡Borracho! ¡Un pecador de la pradera! Era nacido después de los dolores, borracho perdido. En un coche pasó la meretérica. No puedo. ¡Cobarde! ¿Cómo? ¿Qué le pasa a usted? Dice que más mangami, una cosa redondín, y dice de la meretérica, eso es el volante. Y dice, pues me la
Usted está sentado en el asiento de atrás. A verdade é que é unha maravilla, que encaixa perfecto, macho, Debería contar un caso que me pasó en el paro. E digo eu, quen será a persona que fai estes vídeos? Joder, un fenómeno, tío, un fenómeno. O sea, hai xente decía outro día un colega meu, había que pagarlle xente que fai estas cousas había que pagarlle perduramente. Sí. No, mira, eu estou estudiando o máster de fotografía e no primeiro tive en Historia da Fotografía e falouse desto. Hai páginas onde hai o seguimiento de onde salen os memes, que eu non sabía e se estudia, o sea, o rollo porque os memes, ao final, non deixan de ser unhas imágenes producidas para mandar un X mensaje, non? Non importa quen tomou a imagen e non, senón é unha apropiación e se estudia. Moitos deles son en plan rollos moi pensados para determinado mensaje ou determinado efecto. Sí, no, conseguir claro, un efecto pois eso, ao público ao que vas dirixido, unha mensaxe. Estou pensando ahora, non sei que che parece, a ver, dime, joder, quero dicir, mándame a merda se crees que é unha auténtica animalada ou cursilada ou unha estupidez, dime, estou pensando unha sección bonita para este programa, que che parece unha sección que se chame Pregunta Galaica. Hostia, tío, pois acabas de ter unha idea fantástica, tío. Algo que non se fixo nunca. Pois eu creo que neste programa deberíamos de darlle paso, sin duda, sen máis ni máis. Eu creo que eres unha música para eso, algo así. Sí, méteme algo aí. Algo de Galicia. Méteme algo aí. Galicia. No, pero espera. O vídeo de Beatriz Pino, de Ciudadanos, mismamente, que parece de Javis. Vou che poñer o último single de Bayuca. Vale, que non teña nada que ver con o que vamos a falar, pero se poño eso, poder... Esa é a Galiza que queremos. Esa é a Galiza que queremos. Esto me parece unha maravilla. Ahí está. Pregunta Galaica. Ahí está. Mira que acordiños, que acordes. Ahí está. Ven, Federico, que é o que pretendes plantear con esta sección? Pregunta Galaica. Imagínate que o luns pola mañán, o luns día 13, Jeff Bridges no Gran Lebowski, ahora eres Jeff Bridges no Gran Lebowski. Imagínate que o luns día 13 te ergues, che ergues da cámola e ves nos xornais que unha nova Galiza é posible. Quen che gustaría que fose ese ou esa timonel, piloto que dirixise, que gobernase o mando desa nova Galicia? Home, supoño que si ese día se me cruzaran os cables e se me dera por ir a un bar e ler a Voz de Galicia, supoño que o titular sería se destruye Galicia a conta de los independentistas e tal, ¿no? Pero Galicia se rompe, se cheme. Ou molaría mogollón que se lle cruzaran os putos cables que viran, hostia, que van gobernar estes e aportar a foro en galego. Sería a polla, tío. Hombre. Bueno, eso sería increíble. Eso sería algo, bueno, moi deles, en plan estamos con vosco. Que chamaran pola noite a Ana Pontón ou a quen sea, quen vaya a pilotar. Eu vou dicir un personaje ficticio, pero imagínate que e chámana. Vamos poñendo un nombre ao azar, Ana Pontón. E díala.
Quen sodes? A voz de Galicia. Pois eu non quero saber nada de vos porque vos solo escribides as portadas en castelán. Imagínate que lle di isto. Sí. E os pavos o día seguinte unha Galiza é posible. Outra Galiza é posible. Outra é posible. Pois, non sei, eu creo que debería de comandar este barco no caso de que... Hostia, que estou mirando para as miñas gafas, que molan aquí isto, así. Dios. Bueno, pois eu creo que é que o que molaba é que ora puxera aquí de imagen, puxera algo que fora así subliminal e se vería, sabes? En plan... Bueno, o caso... que eu creo que, non sei, no caso de que entre eles non se van a poñer de acordo, vale, eso sería o que diría a voz de Galicia, que non se van a poder poñer de acordo, e entonces o que habería que buscar é alguén de consenso, ¿no? E eu creo que nadie nos une máis neste país, creo eu, que a xente nova, bella, de dereitas, de esquerdas, de centro, ao fin ao cabo, non? O galeguistas, regionalistas, todos, eu creo que non hai unha persona que una tanto como pode ser, eu creo que debería ser un bipartito, ¿no? Debería ser unha cousa entre Galloso e Touriñán, vale? Creo que isto debería ser unha cousa. Nadie sabe máis da Galicia como eles. Alguén, non? Sobre todo para poder entenderse con Pancho Casal, non? Que el que vendo eido do audiovisual, pois poder entenderse con xente que poida falar como el, non? E, bueno, eu creo que unha Galiza distinta é posible, non? Pois son as miñas vagas reflexións, non, sobre este feito, pero Federico, non sei que opinas ti. Sí, no, perfectamente, quero dicir aí o que fai falta é xente de consenso. Cuidadito aí. Está mal como grupo. Como grupo está mal, efectivamente, pois claro, no medio están os que liderarían eso, e as beiras están pois os olleiros. Sí, home, a ver, Luis Era, Luis que estaría aí, ten que estar aí porque é colega dos que esteban antes, joder, o sea, colega. No, pero facilitaría a transición. A xente diría, hostia, como se parece o de antes. Joder, a xente diría, ainda están, os de antes ainda están. Para facilitar a transición sería perfecto. Despois temos aí a Víctor Fábregas, por exemplo, que tamén, bueno, pois... que a verdade é que ese, mira, papá macho, atención... Aí está. E Cookie o do lugar, Cookie eu poñería o tamén de... Cookie, pero era Cookie, sí. Cookie o daqui o da dereita, o Cookie o chaval este que... E o de atrás é o forzudo, que xa vai que non está. Ainda me acordei esta semana dele. Roberto, sí. Eu, por exemplo, aí votaría un pouco tocando o tema da paridade, non? Así fan falta mulleres. Eu penso que aí eu dixo aquí agua la pluma, eu penso que Benedita está no mellor momento da súa vida para... Eu creo que está para isto. Para ser, digamos, a Carmen Calvo galega, non? Si xa fixo o anuncio, quen vai saber máis de Galicia que ela, tío? Galicia volve. Bueno, efectivamente, pois mira, agora que vexo esta foto, pois, por que non unha María del Monte aí como conselleira de exteriores, de exteriores. Unha María del Monte, unha como se chama, unha Melody, por exemplo. Melody tampouco non está nada mal. Non está nada mal. Bueno, pero bueno, está ben, vexo que afinamos aí, un pouco de sorte nós non estaremos aí nese barco. No, porque tampouco non nos interesa, nós queremos seguir, non queremos estar na palestra, tío. Nós somos máis de poder levantar o teléfono e dicirlle que hai de lo mío, porque aí sí que poderíamos aquí, non jodas, colocamos aí uns colegas na xunta, poder chamalo e dicirlle tomamos un viño e falamos que hai de lo nuestro. Claro, nós entraríamos ben digamos na dirección xeral da Radio Televisión de Galicia, non? Hostia, eso ten que ser de puta madre, tío. Eso ten que ser de puta madre. Supoño que entraría a nova lei de medios na que o director xeral é elexido a dedo. Non como ahora. Non cambien as cousas, tío. Hai cousas que non hai que tocar, joder. Ti estás aí. No, sí, hai un consello de administración que bueno, pues nós aí a verdade que encaixamos moi ben. Eu creo que encaixamos de puta madre aí, O sea, aí no consello de administración para dicir isto sí, isto no, isto me gusta, me la como yo. Me la como yo,
Perfecto, perfecto. Bueno, pois non sei, está un pouco a pregunta galaica de Era esta. Esta de quen pode manexar os... No caso de que pase algo, No caso de que pase algo, que, bueno, que xa sabemos que, como dixo Goebbels, eran gases. Non creo que haxa moito máis que estoupar por aí. Bueno, pois non sei se tenemos por aí o vídeo de... Eu, por o que se me ocurriu, se podemos ver, sabes abrir unha botella de cava? E no caso de ter que celebrar, isto tamén podemos dalo, no caso de seas do partido que seas, aquí non nos posicionamos con nadie, tío, pero se eres de Vox e ganades, coño, pois o que gane. Hostias, estas cosas hai que celebralas ou ben abrindo unha botelliña de viño ou abrindo un espumoso. Un espumoso que creo que deberíamos de dar a mellor unhas pautas, unhas indicacións, unhas indicaciónciñas, non vai a ser que aquí que te pille de sorpresa, non? A mellor decides abrir un viña costeira, pois chamades a Toniñán, tío, que vos diga como se abre un viña costeira, pero se abrides un espumoso, tes aí, Federico, o documento. Isto, supoño que os 17 que nos está vendo xa o veríades, pero... Non concedes, pero isto son píldoras que hai que recuperar porque... Hai que recuperar. Aí vamos. Aí xa está poñendo aí Moncho, estaba poñendo Moncho, Fede. Aí está, sí. Aí está, Petenuso. Pero necesitamos o audio de Moncho, que non temos. No, pero estás escoitando, Sí, eu non. Ai, no, era no teu móvil, no que se escoitaba perfectamente. Vamos a recuperar. Aí está. Hostia, ahí va. Vamos a abrir entonces este espumoso de los enólogos Petenuso y Cardoso. Hostia, que Petenuso y Cardoso, tío. 450 pesos. Sigue me pareciendo barato ese. La cantidad de metal siempre tiene que tener el pulgar arriba, porque se puede piantar el tapón y ahí luego hacemos un esfuerzo de rotación sostenido, dejamos salir un poquito gas, no sé. Ahí va. Bueno, puta madre. Sí, bueno, pues nada, no caso de que eso, pues... Que saibades que siempre se puede piantar. É que se piantas evitas que pase todo eso, non? Pero bueno. Tens que mirar moito a época na que piantas, porque despois non che medra. Tens que piantar ca luna, Ca luna. Pois Ai, mamá. Vale, eras ti. Bueno, pois moi ben. Pois non sei, gustouche así a como se chama, a sección que me saquei así da sí, tío, pareceume así como que os sacaches así debaixo de tal, pero mira, está de puta madre, macho, porque é un rollo que falamos do noso, é idea túa, non? O a pregunta galaica? Sí. Home, totalmente, de feito vou a registrar a autores aí esta semana. A Nergae, hostia, pois sí. Pois me parece chapó, me parece elegante incluso, porque podemos falar de un montón de cousas con eso. Sí. Dinos Teresa Justo Valladares, mítico, Cardoso, mítico, aquí con unhas rixiñas. Non, a verdade que sí. Están por aí ilustres de todas as semanas, Xaspi Luisón, Carlos Iván Romero Faraldo, moitas gracias por estar aí. Son os incondicionales, tío. Son incondicionales, aí Luisón, que é compañero meu, tío, de boxeo, joder, que eu vou volver agora, Vou volver ao boxeo. Sí, xa me dixo meu pai onte, díxome, tens que mirar aí para volver aí para entrenar con cachorro, Díxome así. E non sei, fixolle meu pai, que de meu irmán, ao meu pai, fixolle, que vamos a boxear, e vai meu pai, fixolle, pum, e xa, na cara. O sea, esquivoulle un a meu irmán e zas, xa lle cascou así unha... E nada, digo que ir ao dentista, pero está ben, meu irmán está ben, tivo que ir ao dentista, tiroulle un dente,
E nada, está emocionado, gusta o do boxeo, sempre lle gustou. Sempre lle gustou. Estou-me acordando ahora dunha cousa. O outro día mandoume un colega un WhatsApp dicíndome, joder, estou pasando por aquí por Carral e dime, oi, a Marcos gustalle a fotografía? E eu gustalle moito. Digo, joder, pues xuraría que estaba a Marcos facendo unha foto ou algo así na como se chama, no dos... Na gasolinera? No, na dos... Nos mártires de Carral. Nos mártires de Carral, joder, que non sabía. Si, fixen aí unha foto que, bueno... Eu dixenlle, podría ser perfectamente esa foto que gustalle moito. Era eu que tiña que presentar para hoxe unha proposta de traballo. Unha proposta de... Tiñamos que salir aquí por onde somos nós, de cada un, e de algo que... pequenos, algo que sea único daqui, pois facer como un reportaje. E era o inicio, unha mierda. Vou non facer de firmo. Sobre feísmo? Sí. Pois hasta non sei se terás así un de facer. Eu non sei, terei, pero ten que ser aquí en Carral, e non sei se terei moito material, non... Estou aí que a verdad que aquí construíuse todo moi ben. Temos a suerte que aquí a verdad que durante os 16 anos que estivo gobernando o PP aquí fixo as cousas de puta madre. O sea, está todo construído maravilla. O sea, non hai unha cousa fora de lugar. Moi ben, moi ben. Todos os edificios ocupados, todo moi ben, non hai un puto edificio sin acabar de construir, sin recebar. Isto é unha maravilla. Eu non sei como é na túa zona, non sei como é, pero eu aquí en Carral a verdad que se construiu todo, unha maravilla, na miña zona, aquí Calatrava traballou moito. Sí, aquí estivo Calatrava e Eisman, aquí temos, hostia, aquí empezaron, aquí é de todo, temos moi ben. Estou aquí recuperando un tal que poñíanos aí, Moncho, hai un pouquiño unhas imaxes e tal. Pasa que son 4 minutos. Poñémolo o vídeo de San Andrés de Teixido. Pero podémoslo comentar. Ti non lle podes ir dando a pause? Sí, claro. Vale, pois veña, pon aí, comentamos. Vamos comentando. Sí. Vamos allá. A ver, títelo aí. Atención, que vimos na prensa, pero non saíamos un pouco do noso asombro. Aí está. Este é o caso dun home que vai a Santo André de Teixido, que falece na capela de Santo André de Teixido, e que o cura decide continuar ca misa a pesar de que coñecía perfectamente de que o home estaba falecido. Ben, para contarnos esta historia está hoxe connosco a súa filla, a filla de Severino Busto, falecido, Manuela Busto. Moi bons días, que tal? Bueno. Veciña de Negreira, da aldea de Landeira, para sermos máis exactos, pero contenos, isto aconteceu hai 10 días. Que foi exactamente o que sucedeu? Estábamos falando, sentados ali no banco, arrimada á parede, porque polo medio da iglesia non había bancos, e caíu no chão. O seu pai faleceu nese preciso instante. E logo, nin a salida do coche, nin fora da iglesia, nin ali, antes de pasar a misa. Vostede fora co seu irmán, mas co seu pai a facer unha excursión. E nin dixo hai. Para, eu creo que aí... Nada. O sea... Nin dixo hai. Que... Claro, o sea, entendo que é repentino, non? No, totalmente, quero dicir, é unha cousa que... A parte, a mí me gusta moito que di non foi nin salindo da misa. Nin salindo da misa, nin no coche, nin tal, non, foi ali mesmo. Continuamos. Dale, continúa. Foi fulminante logo. É fulminante, incrível. E dali ao final do religioso, o cura non pronunciou unha sola palabra fora do oficio. Moi ben, o cura e a xente toda, pero sobre todo o cura excelente. Pero chámanos moita atención. Claro, o feito de que ia celebrarse unha misa e o cura di que a misa continúa, pero como se produce ese momento? O cura chega a preguntar en algún momento si queren que se faga esa misa ou non?
Eu se me preguntou non me acordo, non creo. Claro. É que depois enchiuse a iglesia de Santa Elfixo moi ben de ir a misa. Sí? Sí, unha opinión miña da miña familia toda, sí. Que foi o mellor que puido pasar. Sí, no, que dixera a misa que estivo ben. Claro, claro. Unha vez que se produciu a tráxica noticia de que o seu pai perdera a vida, que foi o mellor, pensa vostede? Sí. Ajá. Ele depois estaba morto. Canto tempo tardou a ambulancia en recoller o cadáver? Tardou moito tempo? Na ambulancia veu ali, aportáronse moi ben tamén, e acompañaron bastante tempo. E dos guardias que viñeron tamén. Pero tardou pouco, A ambulancia tardou pouco. E a funeraria tardou máis porque tivo que vir desde Fontecada, de unha aldea de cerca de onde nós. É longe, é moi longe. Eu pensei que non era tan longe. Claro, claro. No, o que pasa é que sí que chama a atención o feito de que, claro, haxe outras persoas, outros fregueses que estean ali na misa, home, é unha situación un pouco extraña, non? Claro, Manuel, a xente que facía, axudou na vostede ou quedaba atendendo a misa? Increíble, home, primeiro axudou-nos a nós, a según estaban dicindo a misa, o cura, viñan onde nós tamén, eu non sei cantas máis me dirían en potencia, non sei cantas me dirían, porque naquele momento, pero portaronse moi ben a o cura, increíble, Sí. O cura non quixo falar hoxe. Fomos ali a Santa Andrea a preguntar, e non, di que é un tema do que non se quere pronunciar, pero vaya, vostedes non teñen ninguna obsesión. Ai, Dios mío, se vira o que ben nos tratou, non tivo máis que nos ofrecer. E dixo que morrera ali hasta que viñera a funeraria, que quedaba ali, que Dios que o levara ali, que quedaba ali. Home, tampouco... onde iban a levar, tamén. Pero, en fin, seu pai non se sentiu mal en ningún momento durante o viaxe de Negreira ata Santa Andrés. Desde Santa Comba, nós salimos de Santa Comba. É unha longa viaxe de todos os xeitos desde Santa Comba. Non se sentiu mal en ningún momento. E ao final produciuse todo isto. Manuela, é increíble. Xa, as nosas condolencias. Gracias por estar connosco. Vostede entende que nos chama a atención o feito de que, claro, de que continuase as cousas como... Bueno, como se non sucedese nada, non? Tiña que continuar ca xente que veu, que foi moita xente a misa, había querer oír a misa. Manuela, graciñas. Ánimo. Moi bons días. Cuidado aí, Cuidado, A verdade que a mí sempre me parece un documento porque parece como que... E isto foi fai nada, Isto foi hai 5 ou 6 anos, sí, ou 10 non creo, 5 ou 6, sí. Sí, pode ser cerca de 10, non digo pola presentadora que estaba aí, pero sí, no, joder, voto porque estaba no lugar e máis ou menos fará esa época, pero... Sí. É certo, sí, efectivamente. Claro, pero... Deixa-me mirar a ver se aquí pon algo. Ah, non, ten razón, este vídeo é do 29 de outubro de 2009. Pois fíjate, 11 anos por lo menos. Joder, e nada, e mira, parece que é eso de outra época, parece de un sacado dunha foto de Cristina García Rodero, de desto cando viña aquí a Galicia fai 30, 40 anos. Sí, señor. Bueno, pois moi ben. Bueno, pois entonces que? Xa pensaches que vas facer o domingo? Eu teño unha reclet o domingo. Tes unha reclet. Joder, que guai. Sí, regalei ao meu sogro unha reclet. Ostras. Aí para mollar, Dixen, vou regalar unha reclet, que non sabía o que era. É que ele é uruguayo. E un uruguai non hai reclets. Beben con Petinuso e Cardoso, pero reclet non... Reclet non. Non o maneja. Non trabaja ese... El veo desde Uruguai, sendo un neno, veo no Concord e bueno, pois a verdade que está moi adaptado aquí, pero que o tema reclet, como temos aquí todos os galegos e galegas, que non ten unha reclet na súa casa, unha filloeira e unha reclet. Ti tes reclet na túa casa? Eu son máis de... O ter fundiu. A mí tocou unha fundiu naquela cena con... As que facía... Sí, de... Joder, como se chama? CTV, coño. CTV, sí. Joder, que non é por tal. CTV e que facían aquelas cenas que estábamos sempre na mesma mesiña, E tiñan aqueles regalazos
Isto podémoslo contar, non? Isto podémoslo contar. Home, claro, logo, por favor. Un saludo para Gale, que non se pode morder a man que che dá de comer, que diría o noso amigo Isi. Pero CTV ten varios programas, entre eles fan o Luar, pero, bueno, fan ali, o Robert, e facían series. Facían Supermartes. Facían Supermartes, e depois facían Air Galicia, e así, non? E entonces, o que facían por Navidad era que invitaban a todos os que traballaron con eles, o sea, que traballan a Balí, ou que, pois, eso, no noso caso era visto a Air Galicia, e íamos ali e facían unha cenaza ali no Araguanei, porque era o doño do Araguanei, unha cena aí de maravilla, e había uns regalos, e duraba a cena sorteando regalos, e o premio gordo era un viaxe a Jordania. Pero podía che tocar unha televisión de puta madre, o sea, e a min tocou unha fundiu. E ti debaixo do plato tiñas un número posto ao azar debaixo do teu platiño, e a mí tocou unha fundiu e ainda teño, e tomamos fundiu de porco. Fundiu. E ahora que falas disto, estou pensando, joder, acordaste? É que moito me gustaba. A mí este sketch era dos que máis me molaba, tío. Isto era unha maravilla, Jesús cuida mía, porque como se chamaba este personaje? O sea... Era Paco camionero. Paco camionero. Sí, a verdade é que... Pero podría ser Moncho, verdad? Iba a dicir, é que todo se nos vai a Moncho, porque é moi Moncho todo, a verdade que sí, pero non, este era Paco. Era Paco. Realmente non... Realmente non tiña nombre, o que pasa que despois, claro, xuntábase con Paco o da Porcona, que era a Porcona, era Patricia, xa daquela xa éramos home e muller. Joder, eu estou me acordando, tío, de cando o, digamos, o predecesor de Chani, que salía en Air Galicia, iba a xunta a Betty e a Costolla a decirles que había que acabar con Gallego. Firmado aquí que hai que acabar con Gallego no botellón. E que era moi divertido este. E claro, este subía, hai con que subir. Era Bin Laden, tío. Éramos uns sinvergüenzas, tío. Éramos uns sinvergüenzas. Acordaste cando subira Farruquito, que acaba de atropellar a non sei que. Era Isi facendo de Farruquito, e decía, mira, e vai, se acelera, me cago en Dios, que indo a papas. E como fora esta de Isi, vestido de judío, ou de que cojones era? Como fora esta? Estábamos grabando os tiranos mortos. Eran Pol Pot. Eran Pol Pot, Stalin. Pol Pot era Boris, Stalin era Evaristo. Eu era Mussolini e Hitler e Isi era Hitler. Estábamos así nun dos sketches, non sei que facíamos moi ben. Estaba Isi facendo unha frase e de repente entra polo plató unha delegación de non sei que de Palestina, porque claro, era de CTV, claro, tiña que ver algo con Gale. Con Gale, sí. Claro, de repente aquí dicindo, bueno, xa estou, levo un día fatal, non sei cantos judíos queimei hoxe, e de repente entrando todos polo plató, pola porquinha. Era borrer, Ai. Joder, é que era divertido, tío. Sí. Era moi divertido, tío. Joder, que ben o pasábamos, macho. Mira, aí está, os tiranos mortos. Non soporto a violencia verbal. Verdad, que lle parecía fatal a Pol Pot eso. Ai, bueno, falamos de algún personaje histórico. Que personaje histórico che gustaría? Si tiveras que escoller un personaje histórico...
A ver, mira, non sei, pero, por exemplo, sí, como se chama? Porque quero introducir un mini vídeo ahora que nos vai poñer Ángel, o segundo vídeo, Ángel, do que tal, para introducir un vídeo sobre os comportamentos dos animais. E quen máis que... Hombre, que ese, o dos animais, tío, de Pavlov. O dos cans de Pavlov, non? Pavlov. Como era? Sí. O César Millán. Ou de la Cuadra Salcedo, non, o outro, como é o correu. Félix Rodríguez. Para que vexas como o confinamento mudou os hábitos dos animais. Non, isto non contaba eu, Que maravilla. Pois joder, que gran canción, tío. Ainda a día de hoxe é unha canción que me flipa, aquela del hombre y la tierra. Hombre. Que cousa máis bonita. Era unha canción... Dios, como das de... Como es que... El hombre y la tierra. Aquí está. Pona. Dios, é que... ¿Qué recuerdas, Pues todo, que muchos de los animales, que... Dios, é que... Vamos a pasar, ¿sabes cómo se chama a canción? Chámase Fauna Ibérica. Fauna Ibérica. Fauna Ibérica. Pois sí, pois Félix... E queres falar de Félix Rodríguez de la Fuente? Joder, pois non me importaría, a verdad, forma parte da nosa... Home, pois, joder, agora me pillas así de improvisado, pero pouco sei eu deste home, pero bueno, podría dicir que o tipo naceu en Poza de la Sal, o 14 de marzo de 1928, e morreu nun sitio super lonxe en Shattucklick, que está en Alaska. El morreu en Alaska nun helicóptero. Sí, un helicóptero sí. no ano 80, o sea, un ano antes de nacer eu, Ojito calamar, Pero eu, e nada, e fixo El hombre y la tierra, que o fixo entre 1974 e depois no 1980, e estudiou en Valladolid, na universidade. E ali, bueno, en Valladolid, el foi... xa cando estudiaba, el estivo completamente foi oposto á fabricación de ladrillo, que hai moito en Valladolid. El estivo nos comités, provocou as grandes manifestacións. Comités antiladrillo de Valladolid. E a xente lle dicía, non estamos construindo con ladrillo. E ele dicía, sí, e el foi o inventor, el como sabía de cetrería, era un cetrero dos máis importantes que pode haber neste país, e el foi o primeiro en colocarlle cámaras aos halcós, os cetros todos, puselle cámaras e voaban, e entonces el grababa como estaban por ali por Valladolid, como estaban construindo con ladrillo, e dixo el, hostia, está de puta madre isto. E montou o programa, el sabía moito de animales, gustaballe, tiña todos os Teo, está na granja, Teo en zoo, el leu todo isto cando era pequeno, e tiña todos os capítulos de Érase unha vez la vida dos animales. Joder, eso era, tiñas todo. El, de feito, creo que participou na creación desa serie. Sí, era... El todo eso, e depois o pai compraba moito National Geographic xa de antes, e entonces, bueno, veolle ese amor polos animales. E pois tiña unha abuela que era por parte de nai, que era daqui de Galicia, e a pasión del polos lobos venlle daqui, de isto de que a abuela tiña un can de raza loba, que é un can típico daqui de Galicia, que non hai en outro sitio, o can de raza loba. Can de raza loba, sí. Can que tedes aquí polas aldeas, e el veolle dai esa pasión polos lobos, e tivo lobos.
tivo lobos, un chamábase Rambo, E outro Rocky. E a loba, pois, chamábase Cuca, e a verdad que encantador. O sea, despois de morrer os lobos tiveron un disgusto terrible e nada, porque ele era moi bo. Pasaron mal, pasaron moi mal. Pasaron mal. De feito, estaban tan mal os lobos que compuxeron aquel tema para bailar la bamba, que estaban jodidos realmente. Estaban jodidos, tío, porque era, bueno, eu que sei, ele era bo cos lobos. Era moi bo. Non era o animal que non lle gustaba tanto, era o rebeco. O rebeco non podía ver diante. Tiñelle moita tirria. Félix Rodríguez de la Fuente. O lobo quería moito, pero o rebeco, hostia, o rebeco podían estar tamén mallando nel, comendo nel, que o rebeco non decía pobre rebeco que está desapareciendo, no. E creo que queda pobre lobo. Creo que queda demostrado que Félix Rodríguez do rebeco non lle gustaba moito polas imágenes estas dun águila levando o rebequiño e tal. O águila era indo por el. O águila sacaron do escudo que hai en Ferrol encima de Capitanía, sacaron de aí para gravar ese... Aí vai. Está, podemos ver, ¿no? Aí está. Aí é cando recién chega ese águila. Aí está, aí está, e collo o rebequiño, e triqui-troco. E, bueno, é a naturaleza, sí, Aí está. É a naturaleza. Pouca xente sabe que esa águila traballa para Globo. Leva as cousas á casa. E ahora está Amazon despois de ver este documental, porque ahora creo que o pillaron para Amazon Prime, e vi uno, dixo Jeff Bezos, que é o dueño de Amazon Prime, dixo, hostia, que de puta madre esto. Quiero esto. Creo que van a empezar con churrasquería a rolar, que está aí saliendo de Ordes, e creo que van a mandar o churrasco así con águilas. Van a mandar así. Ese outro vídeo que estás poñendo tamén aí, ves que claramente son os de R metendo fibra óptica. Fibra óptica. Porque se lle escapa das mans. Madre mía. Eu isto non entendo isto, e que están aí, que son anacondas, ben seguro, non? Anacondas, puta madre, me cago en tal. Eu non podo ver, saca eso, Moncho, saca eso. A cara. Paraban, cortaban aí, ese era un clásico, ese vídeo, cortaban aí xusto antes de que lle fora a cara. A cara, Mira. ¿Qué pasa? Está quieto, me cago en su puta madre, claro. Ay, pues y nada, e un tipo, pues era fantástico, era, bueno, a verdade é que eu tamén che digo, el morreu no 80, non? Eu nací no 81. Non chegaron a gañar, non me acordo moito. Non me acordo moito. Sí que o votaron, pero eu viñen para España no 88. Claro. Home, algo vin, pero parecíame unha cousa... Eu viña de Alemania, tío, que temos 20 anos de adianto, 20 anos de adianto, isto xa o víramos, sabes? Isto en Alemania, pues non se chamaba Félix Rodríguez de la Fuente, pues chamábase Hans-Guter Blinderberg, pero eso... Témolo ali, será por lobos en Alemania. Na selva negra ali, madre mía. Na selva negra, pues todo eso. Que pon aí? Aí está, Alemania, claro. Alemania. Sí. Como se chamaba onde naceras ti? Albstadt-Ebingen. Aí na selva negra. Sí, un sitio precioso. Pues joder, molaría ir os dous a Alemania, ir onde naceches ti e onde nacín eu e facer así un, non sei, penso que a galega non lo compra. Eu creo que non lo compra, eu creo que sí, porque están comprando todo, entonces pois... É chamarlle, non sei, galeguidade ou... No, voltas orixes. Hai que falar cos do Gadis para que nos poñan o título do programa. Sí. Galicia volve a Alemania. Sí, señor, é certo, tío. Non me parece mal título. O sea, si lle damos colado este título, a verdade que nos coronamos, porque sería hostia. Galicia volve a Alemania. Que guai. Estaría ben. E nada, pois... E ali. E esto, e Félix Rodríguez de la Fuente, pois eso, collou un helicóptero un día e
Pois non sei que pasou. Home, Era moi aficionado a Félix Rodríguez de la Fuente Kobe Bryant, moi aficionado. Moi aficionado. É o piloto do helicóptero donde iban Mariano Donde iba Rajoy. Mariano Rajoy tiña acabado de comprar a última temporada de Hombre de la Tierra. Yo esto ya lo viví. É o piloto de German Wings tamén. Pero bueno, deronnos as 12, pero vamos, sin que nos déramos conta. Pois, eu que sei, podíamos traer invitados un día, pero decía máis eu damos feito este programa. Bueno, carallo, madre mía. Puto problema. Madre mía, a min é que me está faltando tempo agora porque, bueno, xa son horas intempestivas. Pero mira, que che parece se acabamos que nos pedía aquí hai un pouco, pedíanos aquí hai un pouco alguén e digo, joder, xa que estades vos os dous, por que non os tristes? Eu creo que podemos acabar, non sei, non quero que sone a nin a mensaxe, nin autobombo, nin a mensaxe preelectoral, nin nada, pero domingo faceu o que vos dé a gana, pero ide votar. Sí, pero ide votar e me cago en tal, porque ao final queren, no fondo, que non vayamos, pero hai que ir votar. Hai que ir votar. Todo pichichi ir votar, me cago en tal. E se podedes votar 2 veces, votades 2 veces, coño. Sabes, pero ir de votar. E xa está, coño. E de votar, porque vai ser que o domingo ainda por riba vai facer bo día. Non podedes ir á playa que hai que guardar distancia e seguridade. Quere decir, e de votar antes, non o deixedes para despois. Non o deixedes para despois porque xa sabemos como é isto da playa, que vas, comes, picas algo, non sei que, non sei que. Cando queres volver, hai retencións vindo antes de entrar en Noia ou antes de entrar non sei tal. E o que tedes que facer é, antes de ir, coño, o colegio electoral abre ás 8, 8:30 creo, non? Ás 8. 8 ou 9, non sei. Non, ás 8. Ás 9, creo. 9 e pechas Eso, ás 8. Ás 8, sí. E entonces, coño, pois sí dar 9, porque o vosso veciño que lle tocou estar de presidente na mesa electoral, pois é unha putada, que polo menos pois vai ás 9 e dille, hostia, tocouche, non? Dicirlle así, así xa de primeiras. E vas ali, poñedeslle mala cara os interventores do partido que non vai a votar vos e saludades así cunha media sonrisita ao que lle vai a votar vos. Que iso é o que se suele facer no... Que personajes, hai que... Os interventores. Eu fui un interventor varios anos. Sí, pois que personajazos. E molaba, a mí me encantaba ir de interventor. Era unha cousa que me encantaba. Había un por outro partido e... Gelo. Vale, era Gelo. E, hostia, era tremendo, tío. Era tremendo, non quero decir, bueno, sí, podo decirlo. Joder, Gelo iba a Urnita, o sea, ao chisme donde tal. Él non o facía con malicia, pero él era por ordenar, pero ordenaba as papeletas e tapaba as outras. E dicía, hostia, pero, pues non me fijei que estas eran... Pero él xo facía por unha tradición, porque o facía sempre, pero non facía con maldad, pero era divertido. Sufragio universal. E depois había outro, Julio, e Julio molaba, tío, porque Julio iba botando contas e dicía, ganou tal, imagínate, cando era en Culleredo, ganou fulano tal, e según o que sacaba nunha mesa e ponderaba con outra que a tiña controlada, e tío, clavaba os resultados con unha mesa. O sea, con 2 mesas. Facía unha media cas 2 mesas que levaba ali 20 anos e... Claro, é que ao final se controlas así máis ou menos unha mesa en comparación con outra e tal, das aí a clave. Sí. Bueno, despedímonos con esta, eu penso que é unha maravilla isto é algo que co paso do tempo que eu creo que a estes dous artistas dos que vas falar eu creo que se lle vai recoñecer, tío. Totalmente, e aparte este himno ás futuras xeracións, isto pode ser un, digamos... Espera un segundo, Fede, que a mellor podo compartilo eu. Sí, pois veña, mellor. Deixame probar, porque... Vai sonar mellor, pero isto pode ser unha, non sei, queda aí un pouco lanzado para quen queira escoitar, pode ser unha volta do Xabarín, un Xabarín 3.14, número pi. É unha volta, penso que os tristes poden encetar esta nova
Sí, espera, vamos a ver, eu ahora teño que darle aquí a compartir parte de la pantalla. Ok, básico. No, pantalla. Esto, comparto esto, ahí está. E agora, se supón que está vendo eso, non? A mellor. Non sei, Sí, estamos vendo, sí. Pero eu ainda me vexo... pero estás vendo o que eu estou poñendo, non? Eu estou vendo, claro, vexo a tina pequeniña, pero estou vendo que estás ti poñendo, sí. Vale, entonces ahora voulle dar así a pantalla grande. Pantalla grande. Ahí está, e entonces pues meto isto. Falta o audio. O audio non vai, o audio non vai, non? Pois entonces, espera, vou non facer de outra maneira, porque a mellor non sei, espera, vamos a ver, isto ten que haber outra maneira, Claro, espera. Bueno, isto é o directo, hombre, estamos facendo un programa, aquí. Se o Belazarov di, joder, esta é a forma de facer tele hoxe en día, non? Hoxe en día, tío, porque e a mellor se do aquí. Espera, entonces doy aí, ¿no? Y entonces ahora aquí seguramente me di algo do sonido. Vai de saber. Pois vai ser que vas ter que poñer ti, Sí? Sí. Pois veña, pa semana poñemos outra e... Lanza. Aí va. Os dous de sempre coñecen a Castelao, campanas de pasta, vales, cando vos ollo tocar. Rosalía é sexy, dale trendy, o galego é voz mundial. Viva Curros Enrique, Casares. Vivan as follas novas, vivan os cantares. Non teñas vergonza, falar galego non está mal. Vai dai, pasa cá, non está mal. Non o teñas claro. Poñas os pronomes mal, importante intentalo, que Feijóo tamén no fai. Volvorete de peixe, terera de peixe, son palabras que hai que usar máis. Viva Curros Enrique e Carlos Casares. Vivan as follas novas, vivan os cantares. Non teñas falar galego non está mal. Vai dai, pasa cá, falar galego non está mal. Toma, xoba, xobas. Non está mal. Viva Curros Enrique e Carlos Casares. Vamos cantares. Falar galego non está mal. Vai dai, pasa can. Falar galego non está mal. Xoba, Va. Espectacular, Pues eu creo que estos están, non sei que día están en Santa Comba, Están
O 26 de... 26 de xullo, están en Santa Comba, madre mía. Non sei se habrá... A verdade é que non sei se habrá moitas verbenas este verán, pero esta vai ser unha delas. Pero nas boas estamos nós. Sí. Sí. Bueno, pois, oye, pois, ao final, estes dous non, bueno, eu que sei, hai días así... Hai días, pero ben queda demostrado, eu creo que os produtores do programa quedoulles claro que podemos sacarnos esta adiante, pois o que lles pagan eles dous que non lo paguen a nós. Home, eu que sei, non quería sacar ese tema así... Pero saco eu, joder, que eu son así desgarbao, sabes? Eu collo e digo así, me tanto me dá. Pero o que lles pagan eles, tal, pois xa que non pagan a nós, e, coño, un non bebe viño, o outro... Non se lle conoce un vicio. Vai deixar de bebelo, o sea que eu penso que mellor que o xestionemos nós esa pasta. Sí, tío, e que se queremos traer nós un invitado, e se queremos traer un día a Roberto Vilar, pois traémoslo a tomar polo cu, tío, e xa está. E se queremos traer un día a María del Monte, pois traémoslo, gestionamos nós, tío, e xa está. Non pasa nada. O Rubén Ríos, traemos a Rubén Ríos un día e nos faga unha entrevista. Ti fixo unha entrevista? Pois, non, a mí non, tío. A mí sí, a mí fixo. A ti non che fixo? Non, a mí non fixo, non. Pois tomas polo cu, porque aí solamente está mandando os importantes. Totalmente. E non estás, nese eido non estás. A verdade é que, sí, quedei así un pouco, dixo, joder, eu faría algo este rapaz e tal, pero non che tocou. Non me tocou, non. É igual, a mellor no próximo confinamento, pois... Pois é, mellor, sí. Seguro que caio, pero... Bueno, eu fixeno con el, pero cando indo os directos de Instagram podían ser 2 horas. E así estivemos 2 horas falando. Mira eso. Bueno, pois nada, Fede. Bueno, chiqui... cuídate moito, vale? Falamos, nada, a todo o resto da xente que nos viu. Sí, que nada, que xa son as 12, que mañán, coño, pois teredes que ir traballar ou algo e... Os incondicionais, e sempre, claro que sí, vale a pena mencionalos porque son Teresa Justo Valladares, Carlos Iván Romero Faraldo, Tilia Verdeal, Carlos Alberto Sánchez Pontón, Aspi Loisón, joder, tío, gracias, de verdad, gracias. Aos outros que estades aí e non poñedes nada, gracias igual. Sí, hombre, sí, que vos imos querer igual, Só de lo máximo, tíos, gracias. Hasta a semana que ven, que, bueno, aquí estaremos nós os dous. Bueno, pues igual hai outros dous invitados, pero isto non se sabe, isto non se sabe. Vamos buscar a alguén que teña proxectos por aí, que nos fale deles. Everything that I've had, praise the Lord. Worship Christ with the best of your portion. I know I won't forget all He does. He's the strength in this race that I run. And I look up, I see God's faithfulness, and it shows just how much He is miraculous. I can't keep it. Poño este por si é o presidente dos Estados Unidos por facerlle a pelota, se quere que lle presentemos algo ali, The whole world is Him, King of kings, Lord of lords, all the things He has in store, from the rich to the poor, all are welcome through the door. You won't ever be the same when you call on Jesus. Listen to the words I'm saying, Jesus save me now, I'm saying, and I know God is the force that picked me up. I know Christ is the fountain that filled my cup. I know God is alive, yeah. He is on my vision, giving me a revelation.